A maxia de Paco Lareo, no 10º aniversario do seu pasamento. Paco era o prestidixitador que facía bailar os pinceis, co corazón da imaxinación libre, co sorriso debuxado polas mans fortes en lenzos, metais ou barro, e reflectidas en formas e cores singulares. O seu amor por Piloño non tiña cancela, nin ferros queimados maguando a súa pureza. Fixo da rotundidade rural un universo pleno. Petou en mil e unha portas para que a aldea natal enchoupase as leiras cegas da incomprensión mundana. E ao fin entrou na súa casa a lumarada florida do seu xeneroso aceno de Galicia e das estrelas agochadas no firmamento. Hoxe, unha década despois de que se fora, vino entrar na solaina e faloume, coa súa voz sabia e engaiolante, cos ollos lucindo ledos e radiantes, e convidoume a escribir estes versos, tan probes e imperfectos. Prometo que, cando retorne ao seu fogar, ollarei aquel retrato xigante pendurado da parede, fitareino e direille moi baixiño: grazas por me acoller coa túa arte e por espallala alén das montañas e dos mares, do asfalto e da memoria da vida e dos seus laios, para agromar sempre na túa fermosa e indeleble grandeza. María José Viz Blanco, outubro 2022.